Os empresarios de Ribeira abordaron coa nova conselleira do Mar a próxima edición do Gastromar. A feria gastronómica recibiu o visto bo de Marta Villaverde, que asegurou seguir a mesma liña de acción tomada ata o momento. Gastromar recibe o visto bo de Marta Villaverde. A nova conselleira do Mar mantivo un encontro coa Asociación de Empresarios de Ribeira para abordar a feira gastronómica e o seu desenvolvemento. A patronal recibiu boas respostas da titular de Mar, que xa coñecía o proxecto e que asegurou manter o mesmo apoio dado ata o de agora. Fomos a presentar, digamos, o dossier de como levamos elaborando a feria de Gastromar, os que estamos implicados no Gastromar, para que tuvera máis ou menos un poquinho conocimiento desta feria, non? É certo que ela xa estaba na xunta, xa sabía tamén que estábamos levando a cabo, pero bueno, era principalmente pois abordarlle un poquinho o tema de convenio de colaboración, no cal, bueno, ela manifestou e trasladounos de que si nos vai a seguir apoiando, que ela tamén está apoiando a que Ribeira aposte polo peixe de descarte, que en este sentido é o que realmente queremos levar Gastromar, que é o peixe de descarte para que a xente aproveite e disfrute deste tipo de produto no que é a feria. Gastromar celebrarase entre o 21 e o 23 de agosto para non solaparse coa Festa do Polvo de Palmeira. As fechas, se non me equivoco, está para 21, 22 e 23, que ven sendo o penúltimo fin de semana de agosto, que en este caso, pois, bueno, intentamos que non coincida ca Festa do Polvo de Palmeira, que en ese sentido, como sempre, Palmeira nos trasladaron que eles sempre querían levar a cabo a Festa do Polvo o último fin de semana, pois entonces, para que non coincidan unhas que outras e non solapar eventos, pois decidimos trasladar ao cuarto fin de semana de agosto. A nosa parte, en ese sentido, agradecemos igual á conselleira a súa voluntad con nós en seguir traballando ca asociación, as cofradías, para seguir levando este evento que este ano será a cuarta edición, no cual ano tras ano estamos ganando máis empresas, máis colaboradores que queren participar na feria. En ese sentido, pois, oye, queremos que Ribeira sea un poquinho referente, que iso é, pero, bueno, poñer un poquinho máis pola nosa parte para que teñan e disfruten dese produto. Como novidade, este ano a patronal busca amosar aos visitantes o proceso de limpado do peixe co traballo dunhas praceiras no propio evento. Tamén vamos a intentar ter na propia feria que como se limpa o produto, ou digamos, ou neste caso de descarte, unhas placeras que estén limpando e despois a continuación xa elaboralo co cociñeiro que temos aquí en Gastromar. É un pasiño máis, algo distinto, algo que queremos ano tras ano e que a xente pois se involucre, que a xente nos visite, tanto a nivel da contorna como aquí a propia xente de Ribeira, para que disfrute deste tipo de eventos que ao final é beneficioso tanto para o sector de comercio, o sector hostelero, que Ribeira se promocione en ese sentido. A feira rexistra aumentos de asistencia cada ano que pasa, algo que dende a Asociación de Empresarios espera repetir neste 2025. Estamos en ese sentido, pois estamos satisfeitos porque ano tras ano estamos incrementando máis nivel de afluencia de xente e a xente está vendo que é unha actividade completamente distinta a outro tipo de ferias gastronómicas. En ese sentido, nós levamos un pouquiño máis a tranquilidade, que a xente disfrute, que a xente estea a gusto, que se acolla ben nas instalacións e que volva a repetir en ese sentido, non?